bienvenidos a todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación Aliga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa. La voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito. Porque en el deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad. Con Impacto D, la Fundación RC Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe lo teu. Por parte do noso Depor Fabril temos ¿Qué tal? Benvidas, benvidos a estos oitavos de final da Copa do Rei Xuvenil. Van enfrentar no día de hoxe no campo de Depor Tennis Center a un Deportivo de Rayo Vallecano que superaron a Abel que hoxe se enfrontan aquí a partido para ver qué voy a estar los cuartos. En breve voy a dar comezo ao encontro, así que vou repasar rápidamente as alineacións de cada un dos equipos por parte do Depor. Miguel Figueira, no banquillo con 12 Vega, 13 Anxo, 14 para Nico, 15 Iker Fernández, 16 para Samba, 17 Álvaro contra Leandro, enganchará Lucas Castro, arriba estará Iker, 20 por parte do Rayo Vallecano, formado por portería, la defensa Sergi Dani Medina, Mesonero e Bellosillo, por diante estarán Escobar Merino, Unai Aima e como dianteiro Castelló, no 11 de Toni Paredes, do adestrador do Rayo Vallecano. Vai a estar o partido arbitrado por Daniel Pastoriza e imos ver que equipo consigue colarse nos cuartos de final desta competición. Hai que lembrar que o Rayo Vallecano ven na terceira posición do grupo 5 de División de Honor Xuvenil con 36 puntos, xusto por detrás do Atlético de Madrid e do Real Madrid. No caso do Depor, a situación do mellor ahora mesmo lidera o grupo 1 da División de Honor Xuvenil con 40 puntos, 4 por riba do Real Celta de Vigo, ainda que o equipo vigués ten un encontro menos. Xa se saudaron os capitáns e houve sorteo de campos. O capitán por parte do Depor vai a ser Vergara, por parte
Rayo Vallecano. Vai a ser Sergi e dun momento a outro vai a dar el comezo este encontro aquí no Depor Training Center con campo Arsenio Iglesias, un partido que enfronta Depor Rayo Vallecano xunto a pelota Iker Gil se reporta a eliminatoria contra o Sporting Fortaleza e que agarda hoxe poder volver a ver en conta para levar os seus hábitos. Comeza o partido, se xoga Depor para Mauro, enviando a banda para Xavi retrasando a zona defensiva recibe o número 5 David xogando para o porteiro para Leiva que abre a banda dereita, recibe Guille quere marchar, que ven Guille ese xiro, continúa Guille cruza divisoria, acaba tocando aí buscando o apoio de Iker Gil, a pelota se rexeitada volve a gañar o Depor aparecendo desde o lado dereito e ese balón interior buscando a carreira de Leandro e a cortar o Rayo Vallecano que trata de sair dende atrás. Pelota aí que acaba gañando outra vez Guille, o centro de Guille moi pasado, la saque de meta para o equipo de Toni Paredes, Vallecano. E que es de completar o primeiro minuto de xogo. Parece que de momento o tempo respeta aquí no campo Arsenio Iglesias despois dos días a meteoroloxía foi complicada, segue sendo complicada aquí en Galicia como en outras zonas do estado e neste momento xoiva por sorte non aparece ni momentos. Pelota longa arriba, trata de xogar agora o Rayo Vallecano, quería xogar por aí Escobar, ollo a perda, o ataque do Depor, o balón interior, ollo a xogada, quedou a un minuto atrás, de continuar, a pelota rexeitada para ver o tiro, a o Rayo Vallecano, que trata de montar a contra, de recuperar outra vez o Depor, ollo remate, gol, gol do Depor. Queda ya Iker Gil, que Benxira, como define a saída do gardameta Vadillo en o minuto 2 de xogo temos o primeiro no marcador, marca Iker Gil, marca Depor 1, Rayo Vallecano 0. Gol de Iker Gil absolutamente espectacular, como xirou ese balón chegaba da zona defensiva no máis ben un special do defensa deportivista que un pase para Iker Gil, pero como se colou ese balón entre as pernas dos diferentes defensas vallecanos para acabar sendo o primeiro do partido, o gol que pon por diante o Depor que iría significar, debemos saber, o seu paso aos cuartos de final. Xoga o Rayo, xoga Medina pasando para o gardameta Vadillo xogando outra vez para Medina e ven deste lado dereito marchado por Medina, pide faltas decretar o colexiado e ollo, a ver se Medina non ten algún problema, non, parece que está ben, pide disculpas por aí Iker Gil e o coiro e para o equipo madrileño vai a xogar Medina o número 18 defensa alineado hoxe por Toni Paredes. Balón longo de Medina buscando arriba un compañero, tratado de prolongar por aí o dianteiro vallecano, finalmente vai a quedar o coiro en posesión do propio Medina que trata de xogar para Escobar, retrasando a zona defensiva, xoga o número 5, neste caso Mesonero, longo arriba, buscaba a carreira por aí de Unai, non vai chegar, o coiro rexeitado finalmente será para o Rayo, sí, o principio que era para o equipo deportivista finalmente non vai a xogar o conxunto vallecano, tocando dentro da defensa con este finalmente Medina, viendo arriba, volta a cortar o Depor, recupera o conxunto vallecano. Ayman avanzando, pelota a banda esquerda, hoy entrada por aí do conxunto visitante, o balón colgado a área, vamos ver que queda con ela, finalmente sae Fernando Leiva. Ese centro perigoso, pero pudo evitar que se achegase o Rayo Vallecano, jugando xa de
desde atrás. David tocando para Vergara, el capitán, encontrando na dereita a Guille amaga, quere vir por dentro, xira, outra vez que deixa no camiño o xogador do Rayo, trataba de buscar agora o desplazamento longo e complicado, ese coiro para Leandro, pero non pudo a defensa do Rayo, saca o loco do medio, será saque de lateral para o equipo deportivista, que gaña no minuto 2 co gol de Iker Gil. Verá Guille. Por ahí, apoyo de Lucas Castro, el que recibe. Dominaba, otra vez Guille con Lucas. Finalmente, pelota, volta a banda. Será Guille o encargado de poñer coiro en xogo. Trata de buscar un compañeiro, buscaba por ahí. Posición de Iker Gil, acaba sacando Rayo, pelota arriba. Toda vantaxe aí para Vergara e para David, non se complican. Bola longa buscando a Guille, non vai controlar. Saque de lateral. Rayo Vallecano. Vemos pode avanzar o equipo madrileño. Agora se pose centro de un minutiño. Non tivo moita presencia na área deportivista. Pelota para Rodri Leiva. O longo arriba, buscando a carreira por aí de Álvaro. Rexeitada. Ainda gañar esa posición. Lucas Castro, se puede complicar. Para quen queda, finalmente David. Xoga atrás con Garnameta Leiva. Leiva con Poiro, despois tocando, encontrando saída con Abel, xogando para Xavi. Xavi arriba, a carreira de Iker Gil, contra espazo neste lado esquerdo. Estaba fuera de xogo, o banderín. E ser pelota para o Rayo Vallecano. Xogando dende atrás Vadillo, mirando aí a zona de defensa, trata de sair o coiro xogado o equipo de Paredes, o terceiro coiro Medina, envía agora en longo buscando a posición un compañeiro, encontra por aí a situación de Escobar, quería abrir para Bellosillo, foi ao suelo, non pudo chegar, Esbarón de banda, o equipo deste home que vemos en imaxe, Miguel Figueira, que sumaría esta victoria desde la temporada que se está jugando na Liga. Son os cuartos de Copa do Rei, esa sería unha rolda importante da competición. Trata de xogar o Depor dende atrás, pelota para Iker Gil, que o xogo vai a combinar, trata de gañar agora o Rayo, que ben estivo David, xogando arriba buscando a Álvaro finalmente, pelota para o Rayo, Bellosillo, avanza Bellosillo pola banda dereita, quere poñer o centro, pelota pasada, chega ya Guille, velocidade de Guille para sair desde atrás, que carreira de Guille, que potencia ten este xogador, ben Guille, cruza divisoria, quere meter en profundidade para a carreira de Leandro, complicado, esférico que trata de buscar, ollo agora, error de Vadillo, recupero Depor, xoga Xavi nesta banda esquerda, número 3, encontrar un compañeiro, saque de banda para o Rayo, para Dani, número 4 Vallecano, buscando o coiro, debe encontrar arriba un compañeiro, non foi quen de controlar o número 9 neste caso, Unai, a pelota queda dominios do Depor, saindo dentro atrás con Vergara, encontrou un compañeiro que non avanza, Vergara rompe liñas, deixando por detrás do árbitro non hai falta, ollo a contra do Rayo, veñen moitos xogadores vallecanos ao ataque, Bellosillo aparece pola banda dereita, neste caso Merino, quere marchar Merino, esa axuda defensiva aí, o xogador deportivista para evitar males maiores foi Abel, pelota na banda, o xogador vallecano que xa vimos, que cantidad de xogadores sai ao ataque, se tuvo sorprender ao Depor. Gran Dani, de banda, enviando atrás, compañero, en este caso era o número 5, Mesonero, non vai chegar, o pase a un porto, será saque de lateral para o Depor. Piques de completar, primeros 10 minutos de partido,
seguimos con este Depor 1, Vallecano 0, de Iker Gil. Minuto 2 de partido tras esa xogada. Esa pelota que quedou rexeitada e que recibiu dentro da área número 9. Está facendo unha temporada espectacular en canto a números, en canto a goles, e que polo momento dá victoria ao Depor Xuvenil. Como dicíamos antes, sumaría a boa situación que ten na Liga unha nova victoria, neste caso na Copa do Rei. Imos ver se recuperamos a imaxe que está pasando no campo Arsenio Iglesias, no Depor Training Center. Xa estamos avanzando con o minuto 11 de partido. A victoria deportivista. Anterior eliminatoria, o equipo branquiazul que xogou co Sporting Hortaleza estaba en sexta posición da división madrileña. Agora estás enfrontando ao Rayo Vallecano, que está terceiro, só por detrás do Atlético de Madrid e do Real Madrid. Imos ver se recuperamos a imaxe. Polo momento xa saben, gaña o Depor 1-0 o Rayo Vallecano. Agora, en breves momentos, estamos de volta co partido con este encontro dos oitavos de final da Copa do Rei Xuvenil entre o Depor e o Rayo Vallecano. Estamos xa de volta aquí no campo Arsenio Iglesias. Xa temos a imaxe, pouco pasou nestes 2 minutos. Xa ven que o marcador sigue igual entre o Depor e o Rayo Vallecano. Combina o equipo deportivista buscando arriba a posición de Lucas Castro. Avanza Lucas, zona en 3/4, pode ir pola banda dereita, continúa Lucas, chega dentro da área, continúa Lucas por o suelo, non hai nada, segundo árbitro. A pelota é para o conxunto vallecano, tratando de seguir desde atrás, que recupera ben Guille xogando para Abel combinando rápidamente, posición de Lucas Castro, centro de Lucas, egoísimo, Iker, fora. Que ocasión acaba de ter Iker, o balón a área era perfecto, remate, balón moi alto, Iker non puido dirixilo cara abaixo, pero boa ocasión para o Depor, volve a pillar ao Rayo en saída. Agora estima piques de marcar outra vez Iker, seu cabezazo marchou riba da portería. Como cortando. Baixar o coiro xogo o chan os xogadores. Pelota para Ayman, avanza Ayman o número do Rayo Vallecano, buscando a dereita. Dixo árbitro que había falta sobre Ayman. Moverten de atrás o equipo do Rayo con Medina, encontrando a Merino. Merino apertura a banda esquerda, ataca por aí o Rayo. Venga a xogada agora do equipo visitante, xogando Sergi. Ollo centro, va cortando aí o Depor. Vamos ver se pode montar o contragolpe. Pelota na banda, xogando por dentro tamén agora. Paran o ataque, balón atrás para Guille. Guille combinando esa posición. O guardameta agora Rodri Leiva. Apertura para David. Se descarga a Xavi que recibe. Xavi control. Confirmou Perseid, un pase perfecto. Buscando arriba a posición de Lucas Castro. Que marcha Lucas Castro por dentro. Agárranlle. Continúa Lucas. Intentando xogar fora do suelo. O árbitro que pita a falta anterior. Coiro para o Depor.
falta que está a 11 metros da frontal da área, bastante centrada. Creo que ningún xogador do Depor temos que pegar desde aí, pero desde logo para colgala é bastante boa. Se xa a distancia reglamentaria, os xogadores madrileños, a falta está preparado Xavi para poñela e vemos ata 5 homes do Depor buscando o remate. Aí vai o número 3 Xavi, perna esquerda, colga Xavi, balón segundo pau, chegou o remate, intentaba por aí, decir Vergara, pudo combinar, a pelota non pudo conectar con o número 2, a pelota marcha fora, saque de meta para o equipo madrileño. Miro cuarto de hora, primeira parte, dende o minuto 2 xa saben gaña o Depor co gol de Iker Gil. Xogará dende atrás Vadillo. Realmente que esa mellor Vadillo e quere xogar de outro lado da área pequena. Dolle explicacións aí algún compañero dicíndolle saca rápido e balón longo agora, tratando de buscar os dianteiros do Rayo, non poden chegar, tampouco chegou agora Álvaro ese balón desviado desde atrás a defensa deportivista, saque de banda Vallecano, preparado Dani. Dani vía arriba, acaba cortando finalmente o equipo deportivista, saindo dende atrás, pelota para Xavi, tocando en corto con Rodri Leiva, este saindo con Vergara, tocando ahora para el número 5 para David, outra vez Vergara, trata de sair agora un poquinho de atrás o Rayo, de crear un pouco de presión aí o Deportivo na salida. Xime Mauro retrasando para Rodri Leiva tocando a dereita, saída detrás de Vergara, que a Xavi por a banda esquerda que avanza, José Miguel Figueira, porque están abusando en exceso probablemente os xogadores de tocar e tocar nesta zona defensiva sen buscar profundidade. O desplazamento agora de Vergara buscando precisamente a entrada de Xavi por este lado dereito, botou un pouco raro o balón, non se quixo complicar o número 4 Dani do Rayo Vallecano. Será saque de lateral para o Depor. Agarrado Xavi, xoga rapidamente a posición de Iker Gil, ollo que queda un xogador do Rayo aí mancado, Iker Gil que quixo levar o balón, deu un pouco na cara de Escobar quedaba aí mancado, favoreceulle o rexeite de Iker Gil, que intentou colarse na área, lamentablemente para él, acabou cortando a defensa do Rayo. Ayman, xoga o número 10 do equipo madrileño, falta sobre él. Dicía que xoga o número 10 do equipo madrileño, que quando está amosando en medio de partido é sen dúbida o xogador máis talentoso, o equipo de Toni Paredes, que aplaudía agora os seus xogadores. No momento non están podendo poñer en problemas ao equipo de Miguel Figueira. Balón longo arriba, buscando Nai, toca de cabeza un xogador do Depor, a pelota marcha fora, pero quedou aí marcado, é David. E vai a levar cartón amarelo o xogador do Rayo por esa xogada. Cartón amarelo para o número 9 para Unai. David, que imos ver se pode restablecer, e David que Unai meteu o cóbado, e ese foi o motivo do cartón amarelo. Caqueira caso, cartón amarelo para Unai no minuto 19 de partido, bueno, xa 20. Estamos intentando completar o minuto 20 con un 0 no marcador. Coiro arriba, buscando a carreira de Iker Gil, imos ver se pode baixala, non, finalmente corta o Rayo, trata de marchar desde atrás, que non fixo agora Medina, buscando agora un longo, rápido de hizo o corte, intentando por aí Ayman, pero máis finalmente como
bala por detrás da defensa o Depor, e agora vai a ser saque de lateral o equipo madrileño. Miguel Figueira dando ánimos a sus xogadores. Era Coiro Dani dando atrás para Medina, de robar Iker Gil, non puido, a pelota marchou fora. Saque de lateral outra vez para o equipo madrileño. Dani dando buscar alguén que reciba, deixala por aí Ayman, pelota visitada para Bellosillo, xoga para Sergi no lado esquerdo, está enviando para Castellón, o de Castellón é malo, a pelota que marcha fora, saque de banda para o Depor. Xogará Guille. O balón en movimento, enviando arriba, trata de xirar sobre sí mesmo. Aí Iker Gil, a pelota favorecelle a o Depor, ainda que favorece, pero finalmente sí. Oye, ese desplazamento longo, pelota para Álvaro. Fora de xogo de Álvaro, curioso. De primeiras, o balón longo, que máis que un balón longo era un despexe, outra vez a defensa do Depor, converteuse nun bo pase aí para Álvaro, pero non deu colixado o asistente, neste caso, que viña de fora de xogo, que estaba fora de xogo, Álvaro. Así que vemos que o balón se forma un pouco todos os desplazamentos dos xogadores do Depor para arriba, non parece que teña probablemente. Oye, agora o erro, pelota para Unai, Unai continúa, vai ao suelo, non sei se vai haber falta, intentaba marchar Unai, acabou sacando o gol do Depor, saque de lateral ao Rayo Vallecano, para Dani dentro do lado dereito, intenta buscar un compañeiro contra con Ayman, Dani outra vez, trata de marchar, entre dous homens, acabou cortando Depor, ainda que Ayman recupera, pelota para o Depor, moita pelexa aí por ese balón, lado dereito do Rayo, esquerdo na defensa do Depor, realmente favorece o de Miguel Figueira, que lle daba unha indicación aí, o de Xavi, o lateral esquerdo, continuar, venga agora o Depor por medio de Álvaro, pelota atrás, acaba cortando o Rayo, a pelota agora na posición de Cano, foi un solo xogador, se esbarrando moito, futbolistas no día de hoxe, e recupera outra vez o Depor, cando xa superamos o Ecuador desta primeira parte, un 0, perdón, gaño o Depor, e agora o ataque do Rayo, pelota interior, pelota de Guille, tras atrás para Leiva, con o horror de Leiva, a pelota será presentada, que se estimamos de ver un gol canto menos gracioso, o despexe de Leiva deu un xogador do Rayo que estaba de espaldas, por iso digo de gracioso, porque non estaba nin buscando o balón. Por sorte para o Depor, esa pelota non colleu portería. Dicía que dentro do minuto 2 gaña o Depor con gol de Iker Gil. Saben que están seguindo esta retransmisión. Mande a unha de parada, outro erro de Xavi agora, pelota para Unai, vai marchar, vai ser para Rayo. Deixou o todo no suelo como foi cravado, un pouco de saca de barro aí, e probablemente na parte do campo estemos vendo tamén esta circunstancia. Eso explica as continuas caídas de moitos xogadores, sobre todo do Rayo, no que vai de a pelota para Dani, xogando atrás, recibe número 5 Mesonero, xogando a descarga para Sergi combinando con Escobar, que ven está agora na defensa. Guille non pode seguir, acaba levando a pelota o equipo madrileño, e xa vas agora Sergi de que Guille non permitía o saque. Balón xa en xogo, Mesonero arriba, buscando a Castellón, quería marchar, foi ao suelo, e hai fora de xogo, si fora de xogo o futbolista vallecano, e pelota para o Depor, para Vergara, para xogar o capitán, amaga, claro, que va enviando balón longo
Perigo arriba, trataba de saltar, a poner ahí Iker Gil, bueno, favorece o Rayo, desde atrás Mesonero, enviando para Sergi. Sergi quiere combinar arriba con Escobar, aparece González B, recupera por comunicación, soy ahí, David ahora, viendo la banda de esquerda para Xavi, recibe Xavi, con control, quiere meter por dentro la entrada de Álvaro, finalmente, con defensa de Rayo, que Aleva, queda a pelota para el equipo vallecano, que puede montar a contra, arranca Merino, Merino intentando cruzar la divisoria, que viene la defensa, poder por ahí, esa ayuda defensiva, oye, pero ahora no se complica, vamos a ver que Galeva, mete pelota para Depor, Álvaro, jugando, zona central para Mauro, gira Mauro, quiere combinar, combinación, foi o suelo, ahora Álvaro le da tan importante abaixo, por parte de Dani, lleva contra Dani, que non quere ninguna máis, pelota, con los activistas, Mauro, combinando con Álvaro, bo balón para a entrada de Xavi por la banda, o centro de Xavi, balón segundo pau, non chega ninguén, acaba sacando, Rayo que boa xogada agora do Depor, Xavi que apareceu un ataque na liña de fondo, pase atrás Rasiño, pero non puido chegar Iker, tampouco Lucas Castro en segunda liña, realmente acabou sacando o Rayo Vallecano. Balón nas mans de Guille, que envía xa para Lucas Castro, outra vez Guille, pode poñer a Guille, acaba aí cortando Castellón, vamos ver a quen lle queda, Leandro trata de peleala, Ayman está tamén por aí, busca a contra o Rayo, despexa o Depor, e a pelota nas mans de Padillo, a neta do Rayo, xogando desde atrás, Mesonero, enviando para Sergi, tratando de encontrar un compañero, una prolongación ahí, buscando a Unai, lo vai a deixar, vai a continuar e vai a acabar cometendo falta. Pelota é para o Depor, ese balón complicado e para Mauro, coiro atrás agora, se complica o Depor, o resiste, favorece, ben Mauro, vai ao suelo, a pelota queda nos dominios de Xavi, sonando a banda, a entrada de Álvaro, ven Álvaro, vamos ver a Álvaro, un pico de área, sigue Álvaro, que xogada, chuta Álvaro, que mala sorte, a pelota de un xogador do Rayo vai a ser córner, pero moi boa xogada de Álvaro, que arrancou do lado esquerdo, avanzou, entrou na área, e cando estaba xa na zona para pegarle, chutou con barba dereita o coiro de un xogador vallecano, e será córner. O equipo de Miguel Figueira, desde o lado esquerdo, no minuto casi completado o minuto, é dicir, 28 de xogo, córner para o Depor, dende a esquerda Xavi, seu lado Mauro, levanta a man dereita Xavi, vai poñer o centro, balón de Xavi colgadillos, primeiro para o Rayo, como un xogador do Depor dentro da área, en principio non pasa nada, poña contra o Rayo que pode levar a pelota, finalmente que ven que está aí, para recuperar Mauro, saque de lateral, para o equipo vallecano, ahora aí, entre Mauro e o número 6 Merino, chegar a máis, pelota para o Rayo, Ayman, guiando para Mesonero, continúa Mesonero, tocando a esquerda para Sergi, trata de avanzar por dentro, busca un balón interior, toda a vantaxe para Vergara, non quere problemas, saca, buscando arriba Leandro, a cesión atrás para Vadillo, está por aí Iker Gil, está rápida, defensa do Rayo para combinar, sacar o perigo, ven dende atrás, Medina, acaba de buscar desta banda dereita a Bellosillo. ¡Venga, Rayo, muy bien! ¡Vamos, Rayo! ¡Vamos, Rayo! Acaba coiro en saque de lateral e xa xoga o conxunto visitante. Mesonero toca para Sergi, o capitán, ven por dentro Sergi, que boa maniobra, cruza divisoria dos dous campos, enviando para Castellón, Castellón quere xogar na carreira de Sergi, parase Sergi, aguanta a situación, envía para a entrada de Castellón, pode poñer o centro Castellón, quería xirar, continúa Castellón, xoga atrás para Sergi, o balón pode levantar o centro, o balón colgado, esa vai a ser de Rodri, que mete a man, evita o perigo, pode montar a contra agora, o conxunto deportivista por medio de Álvaro, falta o número 22 de Bellosillo,
Álvaro aquí con muchísima velocidade. Tirou abaixo. Falta de nada máis. Guille. Aguanta Guille. Xoga para Leandro. Leandro avanzando. Jugando para Abel. Abel atrás. A posición de David. David. Enviando a banda esquerda para Xavi. Combinación rápida con Álvaro. Otra vez el solo Álvaro. Viene a atrás. Ven Xavi. Que va a volver a levantar Xavi. Va a la área. Y no pudo controlar Ben Lucas Castro porque era buenísima ocasión. Lleven con Ficho Álvaro Depor. Ese balón de Xavi. Xavi ve unos segundos para la entrada de Lucas Castro. No pudo controlar Ben. Entonces el longo. O balón que acabó sacando la defensa vallecana. Que no se nos olvide que en la prolongación anterior hubo una entrada fuerte de Dani a Álvaro. Vamos ver agora se ten cartón para o 4 do Rayo Vallecano cando teníamos o xogo parado. Balón largo arriba, buscaba o control Mauro, realmente acaba sacando Rayo Vallecano. Para quen queda, se por aí Abel, se equivoca agora no desplazamento, pelota para Ayman. Longo balón buscando a carreira de Unai, toda a vantaxe para Rodri Leiva. Rodri enviando para o seu compañeiro Vergara, o capitán que aguanta, xoga outra vez para o meta. Enviando para David, e David para Vergara, non presiona excesivamente alto Rayo Vallecano tampouco, polo que o Depor pode tocar a prazer nesta zona defensiva. Ahora desde atrás o Depor, pelota en banda esquerda para Álvaro, xogando en corto para Xavi, que non marcha por dentro, marcha o primeiro, non pudo o segundo, pero si te favorece a Mauro. Jugando Mauro, girando sobre si mesmo neste lado esquerdo, chega a zona dos cuartos, pero solo o futbolista do Rayo, pelota se rexita, favorecelle a Álvaro. Envía atrás para Vergara, apertura na banda para Leandro, ven Leandro. Trata Leandro de marchar por dentro, non vai poder. A pelota queda rexeitada, favorecelle. Pelota agora para Abel, que retrasa. Ven agora David, buscando o balón interior. Esa carreira de Lucas Castro que vai chegar. Aguanta a pelota no córner. Continúa Lucas, de marchar, un cuchillo, de ser realmente balón para o equipo vallecano y agora hai esa entrada de Dani a Álvaro que sigue pasando arriba o colexiado e que ya acaba mostrando agora o cartón amarelo futbolista vallecano. 33, pues o certo que pasaron os minutos antes que se o xogo, pero tiña apuntada colexiado Daniel Pastoriza en unha lesión pasada. Será pelota para o Rayo, desde a dereita Dani, xa dos xogadores, ademais de Dani, Unai, cartón amarelo no equipo de Toni Paredes. Ven Guille, avanza Guille, chega ata a zona de 3/4 do dereito, continúa Guille, pode poner no centro, moi pasado, a ver se pode salvala por aí, e querei, posible prácticamente, saque de meta para o Rayo Vallecano no minuto 34 de xogo. 1-0 gana o Depor no minuto 2, o gol de Iker Gil. Llámale que esta retransmisión que están disfrutando na canle de YouTube do Club Deportivo da Coruña, ven como sempre da man de auga de parada. Acompaña o Fabrín, su campeón na casa, acompañando tamén o xuvenil nestes partidos de Copa do Rei. Trata de buscar arriba o Rayo, chaman aí dos xogadores, trata de levar a Ayman, Unai, derecha finalmente, pelota para Abel, tocaba para Mauro, vai ao suelo Mauro, luciuse, a marcarse, corto o Rayo Vallecano, ollo agora o equipo visitante, ven Escobar, chega a zona de 3/4, apertura a banda, recibe o número 22, Bellosillo, para Dani quiere problemas, vía para Medina buscando avanzar, ven por dentro Medina, dentro un espazo, a combinación non foi boa,
E o balón acaba aos pés de Rodri Leiva, tocando arriba. Prolongación de Lucas Castro para Iker. Oye, que salía defensa. Acaban aí entre Mesonero e Medina. E que se estivo Iker dando visto. Es que no un río revolto, pero realmente non pudo ser así. Ollo, o ataque do Rayo. Pelota para Ayman, zona de 3/4. Pueden salir o disparo. Continúa Ayman, vai ao xogo. Vai a haber falta. Falta cometida en este caso por Mauro. Pide ser un cartón para el número 11 deportivista. Y o árbitro que en principio non vai ser así. Falta clara de Mauro sobre Ayman, que como estamos dicindo parece ser o xogador máis talentoso do equipo madrileño. Imos ver esa falta que sabemos que Mauro na xogada pues, perdeu unha espinillera, pero xa recuperou. Sergi fala co árbitro pedindo un cartón e agora vai a ser a falta para o equipo vallecano. É unha falta que está aproximadamente, porque está colocada a barreira a uns 2 metros da frontal da área, bastante centradiña, un pouco perfilada ao lado esquerdo. Imos ver a Ayman, que parece que lle vai a pegar directamente, non o pensa, que se aquí hai distancia coa portería. Non ten dúbidas o número 10 do Rayo. Aí vai, minuto 37, 1-0 gaña o Depor. Vai lanzar Ayman, lanza Ayman, fora. Bastante lonxe de coller portería, disparo de Ayman, saque de meta para o equipo branquiazul. Ficando agora dende atrás Vergara, jugando para Rodri, combinando con David y recibiendo problemas. Y arriba para la izquierda con o Rayo. Ollo agora a xogada, combinación Unai con Escobar, quedou un xogador de por no suelo e Mauro, o árbitro, creo que sí, vai parar agora o xogo. Parece que non ten algún problema despois desa xogada. E o choque con número 16 con Escobar e un mal parado. En calquera caso o árbitro non pitará falta. Lo que vai a ser para o equipo vallecano. Tiña Coiro na súa posesión, dando correo a xogada. Xoga o Cáceres, xoga Dani, pensando para Medina, entrando arriba, o espacio agora con Merino. Merino, apertura banda dereita para Bellosillo, pode poñer o centro Bellosillo, busca por dentro a entrada de Merino, vai ser rexeitada, trata de seguir avanzando o número 6 do Rayo, equivócase, a pelota da banda dereita, marcha para saque de meta para o Depor. Es propositivo agora o equipo de Toni Paredes en ataque, se encontrar profundidades, en encontrar a forma de crear perigo a un Depor bastante serio na defensa. Xavi, dando para Álvaro, intenta marchar por dentro, boa combinación, encontra espazo a espalda, ven por aí Mauro, aparece Mauro, lado esquerdo, zona de 3/4, contra na área, continúa Mauro, que balón mete por dentro, a pelota que recibe Lucas Castro, pode chutar, acaba sacando a defensa do Rayo, un resulta que favorece, le va o equipo madrileño, está contra co ataque, pelota para o Depor, que boa xogada agora entre Mauro, Lucas Castro. Lástima que Guido colle portería, pelota para Guille, Guille por dentro, avanzando, apertura banda esquerda, aparece por aí Álvaro, o centro de Álvaro, que balón, Iker Gil, era boísima xogada, había fora de xogo, non sei se no pase de Guille a Xavi, creo que non, pero si no centro de Xavi, creo que Iker estaba por diante. Imos ver agora era fora de xogo. Pois non, pois era na apertura para Xavi, porque está por onde se o balón para sacar. Parece que era na apertura o número 3 do. Bueno, en calqueira caso, estamos a piques de completar o minuto 40. 1-0 gaña o Depor. Estás animando o partido nos últimos minutos con achegamentos dos dous equipos. Pelota para Sergi, mirando con Castellón. Intentando avanzar, otra vez para Sergi. Sergi aguanta, o capitán retrasando para Escobar, jugando atrás con Medina, apertura mano derecha para
Dani. Dani, balón longo que non vai chegar a ninguna parte. Está de sacar agora o Depor. Se dixen que non saia a pelota. Vamos ver agora o ataque. Iker Gil quería levala. Dani aí na recuperación. E a pelota aquí favorece. Se se non de fora de xogo. O xogador do Depor, realmente viña de fora de xogo. O futbolista do Depor, neste caso Lucas Castro, que non estaba fora de xogo por un pase voluntario dun compañeiro, senón que estaba porque lle favorecera un rexeite a Iker Gil e collera este home en posición de fora de xogo. Ben, de atrás, Sergi, buscando arriba, oye agora o ataque do Rayo Vallecano, a boa xogada, apertura, banda dereita para Bellosillo, pode poñer no centro Bellosillo, amaga Bellosillo, ven por dentro, acaba sacando a defensa do Depor, será saque de lateral para o Rayo, dentro do lado dereito, a altura da área, por aquí Dani, tratar de encontrar ¡Vamos, Rayo, bien! ¡Vamos, vamos, un compañeiro en contra Bellosillo, Bellosillo outra vez para Dani, quería xogar con Ayman, corta Xavi, arriba buscando Iker Gil, o reciente favorece o Rayo Vallecano, donde le va agora o conxunto madrileño, ainda que Xo Álvaro, mete con falta, pelota para o Depor, Xavi, será o encargado de reanudar o xogo, combinando con Mauro, amaga Mauro, sai cara atrás, envía pelota, balón derecho para Guille, vai quedar curta, vai cortar Sergi, porque agora acaba de buscar a Ayman, estivo ben Abel na recuperación, equivocase agora Abel no desplazamento, busca o Rayo avanzar, a pelota marcha fora, moitas imprecisións, saque de lateral para o Depor. Vemos agora a Guille tratando de xogar, encontrando un compañeiro finalmente, corta o Rayo, tratando de avanzar agora por medio de Unai, pola banda esquerda, marcha Unai, quere aparecer no topo do área, que volvaron interiormente para Escobar, pelota atrás para Ayman, Ayman na deixa de tacón, ollo a pelota, a xogada do Rayo, remate Bellosillo, queda rexeitado, sigue Bellosillo, continúa sacando favorece o Rayo, continúa con Escobar dentro da área, quere marchar a bola que non sae, Ayman que abaixa, o balón de Ayman acaba tapando Iba, vai a xogada revesada que tuvo dentro da área. Eu creo que Ayman, o número 10 do Rayo, debería ter tirado a porta, deixara de tacón, e eso creo que confundiu un pouco a Bellosillo, que veuse xa co balón arriba. Moitos xogadores do Depor non supo como definir, pero boa xogada do Rayo, boa situación que salvou o Depor en defensa, porque de logo que era perigosa esa xogada do equipo madrileño. E agora aí fora de xogo, para o Depor, dando na zona defensiva Vergara, enviando para Guille. Guille toca a dereita para Leandro. Leandro continúa, xoga atrás, Guille xira, outra vez Guille tenta fazer unha das súas, xirando co corpo, marchando toda a bola o xogador do Rayo, pelota en saque de banda, se trata de combinar o Depor, pelotazo agora, salta Álvaro, pode gañala, que lle queda o Rayo, recibe por aí Bellosillo, os homes máis activos nesta primeira parte, apertura banda dereita para Dani, agora contra por aí a Unai, pelota favorece finalmente os intereses do equipo de Toni Paredes, enviando atrás para la meta Vadillo, muchos piques entrando no último minuto desta primeira parte, un 0 para o equipo de Miguel Figueira. Recibe o número 10, Ayman, de pelota, xoga atrás, pelota que agora a Bellosillo. Vamos ver se temos algo de engadido, porque entre o gol, pequena parada que hay que facer, un golpe de Mauro, podería vencer, tiveramos por lo menos un minutiño. Pelota interior de Sergi agora, finalmente cometeulle falta Guille,
o vaya a ser balón para o Rayo, no que prácticamente pode ser o último ataque desta primeira parte. É unha falta que está moi lonxana, estará uns 15 metros do que sería a altura da área, pegada á línea de canto do lado esquerdo do ataque vallecano. Pegarlle de aí casi imposible. A idea sería centrala, e imagino que será o que intente o equipo vallecano. Aí hasta 2, 3, 4, 5 homes do Rayo, remate. Aí vai o centro, balón colgado á área, pode ser boa, pelota que se pasea, imos ver quen a saca, queda de Bellosillo, combinación do Rayo agora, que o balón interior para a entrada por aí de Medina, balón ao segundo pau, o remate final, gol, marca o Rayo, marca o equipo vallecano, marca o Unai, a xogada regresada dentro da área, a pelota chegou a Medina, o segundo pau, por aí Castellón, para volver a poñer na área pequena, e aí aparece o número 9, Unai, que no minuto 46 de partido, igual a Cloquero aquí, non por ser Iglesias, no de por Training Center, marca o Rayo, de por un Rayo, un gol de Unai. Se xogaba, en primeiro termo, non moi ben xogada polo Rayo, ainda co centro da boa, balón parado, clave vai a estar neste pase. Parece Medina, no segundo chega o xogador, deixar a pelota. O caso é que o Toiro chega allí a Unai, que evidentemente en área pequena, sen porteiro, non tivo nada máis que empurrala e poñelo empate. Porque isto vai acabar en canto saquemos, pois non, ainda vai quedar tempo para algo. Pelota para Abel, xogando atrás para Vergara, este con David. David outra vez con Vergara. Gol psicolóxico do Rayo vallecano, un descanso o gol de Unai. Dando agora Rodri Leiva. Estamos a piques de completar o minuto 47. Eu creo que os dos equipos queren o descanso, efectivamente. Pois chega agora no campo Arsenio Iglesias do Depor Training Center o empate, adiantouse o Depor con gol de Ikerfield no minuto 2, empatou a pique de clasificación do descanso o Rayo vallecano co gol do Unai no minuto 46. Imos facer agora unha pequena parada, en breve estamos de volta a vivir a segunda parte deste Depor Rayo vallecano da Copa do Rei Xuvenil, oitavos de final. Bienvenidos a todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, es el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación Aliga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa.
la voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito, porque en el Deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad. Con Impacto D, la Fundación RC Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y Forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe o teu propósito. Hoxe nacemos para ser o fogar de vidas enteiras. Hoxe empezamos a construir o lugar no que nacerán historias, viaxes, aventuras, soños, esperanzas, retos, promesas. No que nacerán persoas. Este será un sitio especial na vida e na memoria de moitos homes e mulleres. Un lugar que nunca esquecerán, porque será aquí onde empezarán a soñar e será aquí onde cumprirán os seus primeiros retos. Recordarano para sempre, o sitio no que empezou todo. Porque o futuro non é único e abstracto. O futuro está composto por miles de vidas que teñen nome propio. Antía, Carlos, Isabel. Sementaremos ilusión e veremos medrar a talentos diferentes. Todos eles compartirán a orixe e os valores das sementes ben plantadas. A honestidade, o esforzo, a visión colectiva. O noso compromiso e a nosa responsabilidade, crear o mellor sitio para crecer. Happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? They strung up a man, they say we're running free. Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree.
todos, a todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación Aliga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa. La voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito. Porque en el deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad. Con Impacto D, la Fundación RC Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y Forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe o teu propósito. Hoxe nacemos para ser o fogar de vidas enteiras. Hoxe empezamos a construir o lugar no que nacerán historias, viaxes, aventuras, soños, esperanzas, retos, promesas. No que nacerán persoas. Este será un sitio especial na vida e na memoria de moitos homes e mulleres. Un lugar que nunca esquecerán, porque será aquí onde empezarán a soñar e será aquí onde cumprirán os seus primeiros retos. Recordarano para sempre, o sitio no que empezou todo. Porque o futuro non é único e abstracto. O futuro está composto por miles de vidas que teñen nome propio. Antía, Carlos, Isabel. Sementaremos ilusión e veremos medrar a talentos diferentes. Todos eles compartirán a orixe e os valores das sementes ben plantadas. A honestidade, o esforzo, a visión colectiva. O noso compromiso e a nosa responsabilidade, crear o mellor sitio para crecer.
todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación Aliga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido. Aún adiantou o Depor no minuto 2 de partido. Iker Gil empatou para o conxunto do Rayo Vallecano Unai no minuto 46. Xa está en marcha a segunda metade, vai a xogar xa dende atrás o equipo vallecano. Agora repasamos como están colocados os futbolistas sobre o terreno de xogo e tamén as alternativas que hai no banquillo para esta segunda metade. Balón arriba do Depor. Aproveitamos para decir que o Depor está xogando con Leiva en portería, defensa de 4 para Guille, Vergara, David e Xavi, por diante Abel e Mauro, na banda esquerda temos a Álvaro, na dereita Leandro, Lucas Castro como a media punta e Iker Gil como dianteiro. No caso do equipo vallecano, está xogando con Vadillo como porteiro, temos a Dani como lateral dereito, Sergi como lateral esquerdo, Medina e Mesonero como centrais, por diante Escobar e Merino, Bellosillo a dereita, temos a Castellón a esquerda, Ayman como media punta e arriba como dianteiro Unai. Dicir que o Depor está adestrado por Miguel Figueira, que o Rayo está adestrado por Toni Paredes, olle agora o ataque vallecano por aí pola esquerda, quere chegar Sergi, está máis rápida a defensa deportivista, imos ver se pode levar a Sergi, acaba cortando o Depor e sacando dende atrás, sí, consigue Mauro sair dende atrás e ollo a contra. Ven o Depor, atacando agora por medio de Lucas Castro, a pelota queda para Iker Gil, quere xogar a banda, a subida de Xavi, Xavi realizando a apertura para Álvaro, ven Álvaro a encarar por ese lado esquerdo, continúa Álvaro, quería tirar o caño, foi ao suelo Álvaro e acabou cortando a defensa vallecana, que trata de montar agora contra, o partido non ten tregua, imos ver quen a leva ahora, pelota para Mauro, quere marchar Mauro, continúa Mauro, borde da área, sigue Mauro, corta o Rayo. Dicía que o Rayo está adestrado por Toni Paredes, e agora, en canto sai a pelota, porque non ten parada o encontro, iremos cos banquillos. Leandro, que ven marcha Leandro, quere entrar ata dentro, falta clarísima, eu creo, de Sergi, e vai a ser balón para o Depor, queixase Sergi, desa xogada vai a quedar unha falta para o Depor. A verdade é que é bastante interesante porque está a nada, a 4 metros menos incluso do pico da área no lado dereito do ataque. É difícil pegarlle dende aí, podería ser un xogador zurdo, pero vexo complicado. Terá que ser máis ben un balón colgado. Bueno, vai por aí Xavi, ollo que non se atreva. Rápidamente repaso os banquillos. No Depor temos a Anxo como porteiro suplente, Vega, Nico, Iker Fernández, Samba, Balbas, De Labra, Dani, Trillo, Raúl Lema e Lucas Regueiro. No Rayo, Rubén como porteiro suplente, Pereira, Mauro, Hugo Verdejo, Pablo, Alan Gross e Entero. Aí vai a xogada do Depor, dende o lado dereito, Xavi preparado para golpear. Veremos se lle pega, veremos se a colga. Falta perigosa neste minuto 48 de partido. Alá vai Xavi, o número 3, o lateral esquerdo. Vai Xavi, balón colgado, acaba sacando o Rayo, o rexite para que vai a ser para o propio Xavi, que non vai a buscar problemas, e marcha por dentro, continúa Xavi, ollo a xogada, quere gañar o borde da área, puxo o balón colgado, equivocase agora o Rayo no despexe, pero finalmente a pelota ser rexeitada, saque de banda por equipo vallecano. Pois esos son os banquillos, esas as alineacións, os protagonistas que temos sobre o terreno de xogo, como digo, Daniel Pastoriza o árbitro, e polo momento empate a 1 nesta eliminatoria entre vallecanos e deportivistas nunha primeira parte con ocasións para os dous equipos que se viu cambiada no marcador no minuto 2 co gol de Iker Gil, pero que finalmente no minuto 46, despois de unha xogada aí embarullada dentro da área, Unai conseguiu igualalo para o Rayo Vallecano. Lembren ademais que Unai e Dani, os dous xogadores do Rayo Vallecano, teñen cartón amarelo. Parece que durante estes últimos minutos debeu chover un pouquiño no campo, porque o balón pois roda con un pouco máis de dificultade, como xa comentábamos no inicio do partido, están sendo días complicados aquí en Galicia, prácticamente en todo o país, polo tema da meteoroloxía,
María, e evidentemente pois aquí deixase notar nalgúns momentos. Pelota para o Rayo tratando de avanzar, viña por aí o xogador número 6 Merino enviando a banda para Castellón, quere avanzar Castellón, quere gañar línea de fondo, ven Guille na zona defensiva, o xogador que se complica na saída, vai o solo Guille, sigue Castellón, di árbitro con hai falta, Castellón poñendo balón á área, aparece por aí Vergara para cortar, e a pelota acaba en saque de banda para o Depor. Esta retransmisión que están seguindo na canle de YouTube do Real Club Deportivo da Coruña venda man de auga de parada. Lembrarles tamén que o gañador desta eliminatoria vaise medir o vencedor do Tenerife Leganés, que non se xogará hoxe ata as 7:30 da tarde. Por lo tanto, cando acabe este partido ainda non saberemos quen vai a ser o rival en cuartos de final do equipo que saia hoxe vencedor de aquí do Depor Training Center. Pelota longa arriba buscando a carreira de Lucas Castro, non vai chegar. Será pelota de banda para o Depor, que trata agora de recuperar boas sensacións. Tivo, a verdade é que na primeira parte, algunhas ocasións, a máis chamativa, un remate de Iker Gil de cabeza que a piques estuvo de colarse na portería máis alá do gol do propio Iker, que foi nos minutos iniciais, como xa comentamos. Xavi preparado para enviar para Álvaro, trata de combinar rápido o Depor, continúa Xavi, xoga atrás, zona defensiva, zona de seguridade, enviando Vergara recibindo apertura a banda dereita para Guille amaga, quere meter a pelota arriba, non vai recibir ninguén, vai cortar o Rayo, tratando de salir dende atrás por medio de Escobar, balón de Sergi, arriba buscando agora a carreira de Unai, estivo rápido por aí David para cortar, e a pelota sai rexeitada para o Depor, buscando agora o desplazamento en longo, a carreira de Leandro que non vai chegar, bola de banda para o equipo de Toni Paredes, con ese gol, o bordo do descanso conseguiu igualar as forzas a piques de completar o 7º minuto desta segunda metade, 1-1 no marcador. Vai xogar o o Rayo, balón arriba, imos ver quen a baixa, marcha fora, saque de lateral para o Rayo. Agora Sergi parece que non quería o coiro que entrara no campo, pediu outro e deixou o balón nos pesa Miguel Figueira, o adestrador do Depor. Sergi, o capitán do Rayo, enviando arriba, corta o Depor. Agora a pelota se rexeitada, desplazamento longo, toda a vantaxe para Vadillo, para o gardameta do Rayo Vallecano, que non prácticamente non tocou o balón coas mans en todo o partido, porque no gol non puido facer nada. Despois, nun par de remates que hubo aí, sobre todo no de Iker Gil de cabeza, pois o balón marchou directamente fora e non tivo que intervir. Xoga Sergi, saindo dende atrás, enviando arriba, combinación rápida, pero a pelota favorece ao número 6, Abel, ollo que se equivoca, pelota para Ayman, ataque do Rayo Vallecano, ollo que pode ser perigosa, apertura para Bellosillo pouco balón atrás, queda ya Ayman, que pegalle de primeiras, acabou bloqueando a defensa do Depor, despexa o equipo blanquiazul, ollo agora o fallo do Rayo, pero había fora de xogo de Iker Gil, fora de xogo, que viña de fora de xogo do campo do Rayo, porque recibiu no campo, recibiu no campo no seu propio campo, quería dicir, pero viña dunha posición de fora de xogo en campo contrario. Bueno, pois tivo agora esa ocasión o Rayo, a pelota para Ayman, que non foi quen de rematar. Sigue atacando o equipo vallecano, balón á área, o centro de Bellosillo, chegaba por aí Unai, que lle pega de primeiras, dan un xogador do Deportivo, vai a ser córner para o Rayo, que parece que saiu máis enchufado que na primeira parte e que está comezando a crear perigo a defensa branquiazul. Vai sacar dende ese lado dereito do ataque, será o número 11, será Castellón. Veremos agora se pode poñer un bo balón o número 11 do Rayo, balón de Castellón arriba, pelota para Leiva, imos ver se monta contra o Depor, pelota larga buscando a carreira por aí de Álvaro que non vai chegar, acaba cortando o Rayo que trata de montar o ataque, pelota agora para Merino quere vir por dentro, trata de elevar a Guille, o rexite favorece a Sergi amaga, controla e xoga un bo balón
a carreira por aí dun compañeiro. Ollo, agora a equivocación do Depor. Que sorte, que ben defendeu agora Abel, porque saíra Leiva a unha situación na que o xogador do Rayo creo que nin confiaba, despexou o balón, a pelota deu no xogador do Rayo que deulle a Ayman no pico da área sen porteiro. O que pasa é que, bueno, non puido controlar ben, e como estivo Abel atento, botouse encima rapidamente, evitou males maiores, pero ollo que o Rayo sigue poñendo en problemas a defensa deportivista. Dani enviando a banda dereita, decidindo por aí Bellosillo, xoga atrás Dani, Medina con Mesonero, o regate que tiraba Mesonero, que casi vai ao chan, conseguiu sair dende atrás, enviando para Sergi, apertura agora para a carreira de Castellón, ben Castellón completamente presionado por Abel, que ben Abel, que boa acción defensiva, manda a pelota a córner, saque de esquina para o equipo do Rayo, cando hai unha discusión, non sei moi ben con quen discute Castellón, e o córner para o Rayo Vallecano, dentro do lado esquerdo, vai a ser o número 10, vai a ser Ayman. Imos ver que pode facer o xoven xogador do Rayo Vallecano. Moitos futbolistas ao rebate. Ayman ao golpeo, dentro do lado esquerdo, o balón de Ayman, segundo pao, sae por aí Leiva para sacar a pelota co puño, trataba de montar a contra o Depor, estivo rápido, o Rayo na defensa, pelota para Sergi, apertura al lado dereito para Bellosillo, recibe Bellosillo, continúa Bellosillo, quere marchar por dentro, pelota interior, esa de Leiva, que sae ben, e atrapa Rodri Leiva, e xa ataca o Depor por medio de Lucas Castro, buscando na prolongación e por banda a posición, creo que era de Iker Gil, que vai ao suelo, non era Leandro, e ollo que Leandro parece que tivo aí algún problema, está mancado, o árbitro dille a Escobar que non hai nada, pero Leandro está realmente tocado pola xogada. Tenemos agora nada. Entonces, levántase sen problema e balón para o Depor, vindo dende atrás, a apertura no lado esquerdo para Xavi, xogando agora dende aquel lado Álvaro, combinación outra vez atrás, balón para Vergara, Vergara amaga, aguanta e xoga para David, David combinando con Mauro, Mauro abrindo aí para Vergara, non sabían se Vergara ou Guille irá por o coiro, agora apertura, ollo balón, non marchou, pelota interior para Iker, a pelota que prolongaba Guille, que parecía que marchara por banda, e que acabou converténdose nun bo pase para Iker, que non puido controlar ben, agora trata de marchar ao Rayo, falta de Abel sobre Ayman, e pelota para o equipo madrileño, cando vai haber triple cambio no Depor, vexo o número 14, o 15 e o 17, o 14 que é Nico, o 15 que é Iker Fernández e o 17 que é Balbas. E veremos quen son os xogadores sustituídos. Non sei se vai a realizar agora o cambio. Non. Vamos esperar ata seguinte xogada. Pois triple cambio o que vai a meter o Depor. Balón arriba do Rayo, buscando a carreira por aí de Bellosillo. Balón de lateral para o equipo madrileño. Van os cambios ou non van os cambios? Pois parece que non, parece que vai a seguir atacando o Rayo. Bueno, evidentemente é unha xogada agora de defensa do Depor, non vai arriscar Miguel Figueira ni moito menos a facer cambios para que todo se descoloque nesa xogada de ataque. Agora a pelota acaba en saque de esquina, córner para o Rayo dende o lado dereito. Neste minuto 59 de partido, 1-1 no marcador. Vai a xogar o equipo de Toni Paredes, o Rayo. Suben, conto, 1, 2, 3, 4, 5 xogadores ao remate. O córner, que pode ser xogado en corto para Ayman, que está por aí. O posto directamente na área.
Castellón, o centro de Castellón, vai pechado, ollo, o balón que queda morto dentro da área, acaba sacando o Depor, vamos ver se pode montar a contra, agora tiña aí os seus máis e os seus menos Leandro con defensa deportivista, pero boa ocasión outra vez para o Rayo nese balón que quedou aí morto dentro da área, para Bellosillo que estivo a piques de rematar, e que tiña claras opcións de ver porta porque estaba na área pequena. Balón para o Rayo, dende o lado dereito, tratando de combinar, tratando de sair dende atrás. Xoga ahora Medina, combinando arriba, a pelota acaba saindo rexeitada, gaña o número 11, gaña Castellón, en que finalmente a pelota queda para o Depor, hai falta sobre Mauro, e balón para o Depor, agora si van a vir os cambios, imos ver que marcha Leandro e entra aí co número 15 Iker Fernández, marcha tamén, neste caso, outro futbolista que creo que é Álvaro, e marcha Abel. Pois agora confirmamos, pero diría que marchan Abel, Álvaro e Leandro, entra no seu lugar Nico, Iker Fernández e Balbas. Agora confirmaremos, pero parece que é así, e que si vai recompoñer o equipo Miguel Figueira, xogando atrás. Agora na zona defensiva vemos aí xogando o Depor. Agora comentamos porque creo que foi David outro que marchou, pero agora o confirmamos todo. Pelota para Xavi, tratando de combinar, tratando de marchar por aí o centro, a pelota queda rexeitada, trataba de gañar a Mauro, finalmente o rexeite queda na zona defensiva. Guille tratando de avanzar, finalmente coiro cortado, balón de banda para o Depor. Guille enviando para Iker Gil, eu creo que lle deu coa man, de árbitro que non, continúa a xogada, sigue o balón aí enmarallado, imos ver quen pode continuar con ese coiro, finalmente saca Sergi, a pelota non sei se saiu, diría que sí, en calqueira caso. Pelota para o Depor, preparado Guille, neste minuto 62 de partido, 1-1 no marcador. O coiro agora rexeitado, xogado na zona defensiva por medio de Iker, apertura a banda esquerda para Xavi, ben Xavi, continúa avanzando Xavi, pode gañar línea en fondo, o centro área, a pelota que se pasea, acaba sacando o Rayo, o coiro favorece outra vez a Iker, que lle pode pegar, chuta Iker dende aí, as mans de Vadillo. Pois debe ser o primeiro balón que toca coas mans Vadillo en todo o encontro, o primeiro disparo que detén, porque anteriormente, a verdade non recordo ningunha xogada na que tivese que utilizar os brazos o futbolista do Rayo. Ven agora atacando o equipo vallecano por medio de Sergi, trataba de buscar a pelota interior para Castellón, cortou Guille, vai a ser córner para o Rayo Vallecano. Será córner dende o lado esquerdo para o equipo de Toni Paredes. Veremos aí, achégase Ayman, que vai ser o encargado de poñer a pelota en movimento dende o lado esquerdo, minuto 64 de partido, iniciando ese minuto con 1-1 no marcador. Vai Ayman, o centro de Ayman pasado, ese de Rodri que saca cos puños, vantaxe toda para o capitán vallecano, para Sergi, que aparece en zona defensiva. Tocando para o número 16 para Escobar, que trata de buscar un desplazamento longo, a entrada de Bellosillo, aguanta Bellosillo no lado dereito, ante a posición de Xavi, continúa Bellosillo, consigue enviar atrás Dani tocando, a subida por aí de Mesonero aguanta, envía a esquerda para Sergi combinando en corto, toca o Rayo agora, buscando
unha entrada por aí Castellón buscando un balón interior que pode ser bo aí para Merino, vai tocar un xogador do Depor, evita Vergara que marcha a córner, será saque de banda para o equipo vallecano. Lembren que están seguindo esta retransmisión na canle de YouTube do Real Club Deportivo da Coruña da man de Auga de Parada. Vai poñer o balón en xogo o equipo visitante. Pelota aí para Escobar. A apertura. A posición de Dani xogando con Bellosillo. Bellosillo atrás con Dani. E volta a empezar dentro atrás para o Rayo. Tratando de sair, tratando de encontrar o camiño á portería. Agora acaba cortando aí e pitando máis ben Sergi que a pelota marcha, pero non puido controlar para o seu equipo. Xa ten Guille, tratando de sair dentro atrás. Boa combinación agora. Pelota para o número 17 para Balbas. Ben Balbas, continúa Balbas. Que boa apertura para Guille. Pode gañarle en fondo Guille. O balón de Guille área. O remate que non chega. Que boa ocasión tivo agora o Depor. O balón á área de Guille. Non chegou o remate no primeiro pau. Neste caso creo que foi de Iker Gilsi finalmente. E non puido conectar o xogador que entraba no segundo. Porque eu creo que ata o intento de remate de Iker debeu de despistalo un pouco, pero era unha boa ocasión para o Depor, que acaba de achegarse con perigo a portería do Rayo Vallecano en busca do segundo tanto. A pelota queda agora para Iker, continúa Iker, chuta Iker, rebotado por parte da defensa, trata de avanzar agora o Depor, acaba cortando o Rayo, Bellosillo, xogando arriba para Ayman e Unai marcha o primeiro, non pode co segundo, que é Vergara, que non se vai complicar e vai enviar atrás para Rodri. Rodri combinando, tocando dende zona defensiva. O número 4 Vergara, ten campo, avanza Vergara, cruza divisoria, equivocouse, e ollo agora o ataque do Rayo, que finalmente vai a quedar abortado, por sorte para o Depor. E a recuperación agora do número 14 de Nico, a apertura a banda, pode ser boa, ven por aí Álvaro, continúa Álvaro, xoga a entrada de Xavi, se chega Xavi non puido, saque de meta, confirmando os cambios de antes do Depor, por certo marcharon David, Abel e Leandro, entraron Nico, Iker Fernández e Balbas colocouse na posición de Leandro na banda dereita, Nico no centro do campo no sitio de Abel, e Iker ocupa a zona de central esquerdo, xunto a Vergara nesa parella de centrais. Estamos nada a piques de entrar no Ecuador da segunda metade e seguimos co 1-1 no marcador. Vadillo, que vai a xogar en longo, buscando arriba, posición de algún compañeiro, acaba a pelota favorecendo o Depor, imos ver finalmente quen a leva, coiro para Guille, na dereita, que bo amago de Guille, que dixou no camino a Castellón, acabou xogando para Nico enviando para Iker saindo dende atrás, outra vez con Nico, acaba cortando o Rayo, e ollo ataque, Unai quería marchar, que ben estivo aí na defensa Vergara, a pelota queda para Escobar quere ir por dentro, marcha de dous, que forza de Escobar, pero que ben na recuperación estivo de por agora, imos ver a contra, pelota para Álvaro, banda esquerda, ven Álvaro, continúa, ten moita xente sola polo medio, recibe Lucas Castro, agora xa estaba comprometido, tocando en corto, para Nico, e Nico xogando para Guille, xa se repliega o Rayo Vallecano, recibe Lucas Castro, pode meter o balón interior, a carreira de Iker, é buenísima chota Iker, gol do Depor, gol de Iker, que golazo, que xogada fixo agora o Depor, o balón de Lucas Castro interior, intuiu o desmarque de Iker, que aparece dentro da área. Eu creo que o gardameta Vadillo non esperaba que Iker definise con tanta violencia o primeiro pau, a pelota ia forte, tamén co campo mollado, colle aínda máis potencia, cólase polo pau do porteiro Vadillo e marca no minuto 69 de partido segundo o Depor para poñer rumbo a cuartos de final. Marca Iker, Depor 2, Rayo Vallecano 1. Bueno, pois a xogada espectacular, hai que dicilo, entre os dous homes de ataque deste Depor xuvenil, que son dous auténticos
xogadorazos. Vemos aquí o balón de Lucas, como intuye o desmarque de Iker, e Iker, cando eu creo que o porteiro esperaba o remate a outro pau, define o primeiro e acaba marcando o gol que polo momento mete ao Depor nos cuartos de final. Marca Iker no minuto 69, Depor 2, Rayo Vallecano 1. Pois quedannos 21 minutos de partido máis prolongación e o certo é que o gol habería que ver se toca nun xogador do Rayo o remate de Iker, pero eu diría que non, eu diría que simplemente o porteiro non espera a definición de Iker. A ese primeiro pau, collelle por sorpresa, tamén pensei que o campo está mollado por mor das precipitacións que estamos sufrindo nas últimas horas, nos últimos días. Ao final o balón entre a violencia do disparo de Iker e o campo mollado colle potencia e cólase por ese primeiro pau. Bueno, pois quédanos, como digo, apenas 20 minutos máis prolongación e o Depor acaba de dar un golpe sobre a mesa metendo ese gol de Iker e poñendo o 2-1. Continúa o encontro, xogando o Rayo Dani, enviando atrás para Mesonero. Mesonero tocando agora na zona defensiva con Medina, tratando de encontrar agora o Rayo outra vez o camiño a portería do Depor. Estaba facendo unha boa segunda parte, que dicilo, o equipo de Toni Paredes, pero este gol de Iker que desnivela todo nunha xogada ademais na que se lembran, era unha contra clara para o Depor. Freuse aí un pouco Álvaro, de feito, cando lle pasaba o balón aos seus compañeiros, pedía perdón por frenala e ao final caeulle a pelota a Lucas Castro, que supo ver mellor que ninguén ese desmarque e ese balón. Pelotazo longo arriba, cortando agora Iker, Coiro buscando e finalmente a pelota acaba nos dominios do Rayo. Bueno, hai que dicir que agora o Depor está xogando con Iker Fernández de central e Iker Gil de dianteiro. Se acaso escoitan Iker dúas veces, que sepan que hai un Iker na defensa e un Iker no ataque. Intentaremos diferencialos próximamente. Pelota para o Rayo, corta precisamente Iker Fernández, deu a pelota no xogador do equipo vallecano, ademais saque de meta para o Deportivo. Veremos se move o banquillo Toni Paredes, en algún momento, e se move máis o banquillo Miguel Figueira, o que lle quedan 2 cambios e 2 ventanas. Ben Guille, cruzando, avanzando, tratando de buscar un compañeiro en contra da banda esquerda. Álvaro xa sube como unha bala Xavi, doblando nese carril esquerdo, pelota atrás, Mauro, enviando para Nico con Mauro, e Mauro tocando atrás para Iker Fernández, buscando un compañeiro en contra na esquerda. Agora a Álvaro, xogando para Xavi para Mauro vai solo, comete falta o Rayo. Pelota para o Depor. Xoga Mauro. Combina atrás. Xavi, Álvaro atrás para Iker. Iker enviando máis atrás para o porteiro, para Leiva, tocando en curto, Iker, desplazamento ao outro lado, a entrada por aí de Balbas, que non vai chegar, saque de lateral para o Rayo. Xogará Sergi, minuto 73, 2-1, os goles de Iker no 2 e no 69 dan a victoria ao Depor ante ese gol do Rayo no minuto 45. Un minutiño de desconto da primeira metade, o gol de Unai, que parecía que, e de feito estábamos vendo un pouco mellor ao Rayo na segunda metade, ese gol psicolóxico, pero apareceron Lucas Castro e Iker para cambiar o signo do encontro e poñer o Depor rumbo aos cuartos de final da Copa do Rei Juvenil. Se non o evita o Rayo, no que queda, balón arriba de Leiva, buscando a carreira de Balbas, a pelota rexeitada, quen abaixa, por aí e Lucas Castro, xera sobre si mesmo, cometenlle falta, pelota para o Depor, xogando rápido, pero o balón
bueno, non, ia haber cambios no Rayo. Vale, van a entrar 3 xogadores no Rayo. Son o número 21, que é Alan, o número 7, que é Mauro, e o número 24, que é Entero. E polo que vexo, marcha Unai, marcha Dani, e marcha outro xogador máis que agora confirmaremos, pero Unai seguro, e diría que Dani tamén. Os dous tiñan cartón amarelo. Calqueira caso, como digo, dende esta posición é un pouco difícil diferenciar os futbolistas, pero agora confirmaremos que non son os que marcharon. Xogará, mentras tanto, o Depor. Nico para Mauro, Mauro atrás, para Iker Fernández. Ollo, complicación, hai falta de Ayman sobre Mauro. Esta retransmisión da que están disfrutando na canle de YouTube do Real Club Deportivo da Coruña, que ven da man de auga de Parada, como sempre, acompañando a canteira do Depor durante todos os partidos da Liga do Fabril na casa. Saben que sempre poden disfrutar das retransmisións aquí. E tamén, por que non, desta Copa do Rei Juvenil. Balón longo arriba, buscando a entrada por aí de Mauro, que vai salvar a circunstancia. Continúa Mauro, trataba de poñer o balón atrás para a entrada de Lucas Castro. Acaba cortando a defensa do Rayo, buscando un compañeiro arriba. Non vai chegar ninguén. Toda a vantaxe para Vergara. Tratando de iniciar Guille. Amaga Guille. Busca un compañeiro e xoga atrás para Nico, para Iker Fernández. Ollo agora a complicación de Iker, pero creo que fixeron falta e vai haber cartón amarelo para un futbolista do Rayo. É un dos que acaba de entrar, penso, pero agora veremos ou non. Igual foi a Bellosillo. En calquera caso, falta a favor do Depor. Vai xogar Nico, o número 14, minuto 77, 2-1 para o Depor Juvenil. Iker, xogando para Álvaro, que trata de avanzar. O cartón, confirmamos que foi para Castellón. Do Rayo Vallecano. Bo balón interior agora para Balbas, quería marchar, acaba cortando o Rayo, trata de sair dende atrás Escobar, equivócase ante o roubo de Guille, finalmente saca a pelota dende atrás o equipo madrileño. Imos ver quen abaixa, gaña Ayman, enviando a banda para Sergi, boa pelota interior, a entrada por aí do número 21, que ven Iker, vai ao suelo, ollo, nada. Pois o árbitro non decreta nada por sorte. Eu creo que Iker gañara a posición, Iker Fernández. Despois, como que esvarouse, e a Pique se estivo de poñer nun problema nesa entrada de Alan, pero finalmente non houbo nada. Ollo ataque agora do Depor pola banda esquerda por medio de Álvaro, trata de marchar Álvaro, continúa Álvaro, quere gañar línea de fondo, o balón de Álvaro, acaba cortando co número 16, Escobar, e balón de banda para o Depor. Xavi preparado para poñela en xogo. Quedannos pouco máis de 12, máis prolongación. Tratando de sair Ayman. Recupera agora o Depor, tocando dende atrás. Vergara, Guille. Trata de marchar por dentro Guille. Que boa xogada de Guille. Continúa Guille. Quería meter un balón interior. Cortou o Rayo e ollo a contra. Pelota arriba, pero está rápido Iker Fernández na recuperación. Chega ata campo rival, apertura banda esquerda para Álvaro, que pode poñer o centro. Encontra Iker dentro da área, ollo que pode ser boa. O balón atrás, queda rexeitado. Rebotou nun xogador do Rayo, casi despista Vadillo, que acabou despexando e trata de montar agora contra o equipo vallecano por medio do número 7, por medio de Mauro, que vai perder. Está moi intenso agora o Depor na recuperación. Trata de xogar agora Lucas Castro. En zona defensiva, envía atrás para Vergara, Vergara tocando con Iker Fernández, encontra por dentro agora a posición perfecta aí de Mauro, apertura banda esquerda para Álvaro, ven Álvaro como unha bala, trata de encontrar na prolongación a Xavi, pode poñer o centro Xavi, o balón de Xavi á área, o a pelota que se pasea, queda para Balbas, pode baixar a Balbas, presionado ante Sergi, mete corpo Balbas, non foi bo control, será balón de banda para o Rayo.
Sergi preparado para xogar. Balón arriba. Queda en terra de ninguén. Ayman, Sergi. Intenta avanzar agora. O Rayo Vallecano, será pelota de banda para o conxunto deportivista. Guille. Xogando a posición aí do número 9 de Iker. O Coiro marcha fora, saque de banda para o Rayo. A piques de completar o minuto 80 de partido, 2-1. Gaña o Depor. Haberá que ver se o Rayo quedanlle forzas para seguir indo a ataque ou se realmente isto xa vai quedar así. Xogando Mauro, pelota para Nico. Avanzando Nico. No perfil esquerdo, tocando para Xavi. Xavi non pode controlar. Como veño dicindo todo o partido, a situación do campo, sobre todo polo tempo, é difícil e creo que imos ter novos cambios, novos trocos. Imos ver, a ver se podemos ver quenes son os xogadores que marchan. Non, pois finalmente non imos ter máis modificacións. E a pelota para o Rayo, en zona defensiva. Equivocase agora o equipo vallecano. E recupera Mauro. Continúa Mauro, sigue Mauro. Marcha de 1, de 2, continúa Mauro. Sigue, continúa Mauro dentro da área. Que xogadón de Mauro, que xogadón. Pode pegarlle. Balón atrás para Lucas Castro, remata, gol. Gol do Depor, marca Lucas Castro. Pero o gol casi no 90% é de Mauro. Que xogada acaba de completar Mauro, aparecendo por banda esquerda, deixando moitos xogadores no camiño, pon o Coiro atrás, o borde de área pequena onde aparece Lucas Castro simplemente para empurrala á rede. Sentencia prácticamente de por xuvenil o partido, marca Lucas Castro despois de xogadón espectacular de Mauro, de por 3, Rayo Vallecano 1. Bueno, pois o golazo espectacular, non tanto pola execución de Lucas, que tamén senón porque imos ver aí que delicia a xogada de Mauro, que deixa xogadores no camiño, marcha, deixa outros máis, a 2, e toca atrás, perfecto para a entrada de Lucas Castro, que non falla, e sentencia o partido. O golazo do Depor, o golazo de Lucas Castro en colaboración con Mauro, Depor 3, Rayo 1. Últimos cambios agora no Rayo, entran o número 27, e o 17, marcha Sergi, marcha outro futbolista. Neste caso temos entrada de Verdejo. Imos ver, porque eu diría, agora confirmarei que na folla de alineacións que nos pasaron, sí, efectivamente está aquí o número 27, López, que non o verá do Rayo Vallecano, e o xogador que entrou no terreo de xogo. Trata de atacar agora o Rayo, que ven Guille, falta, ademais, do número 7 de Mauro sobre Guille, tratando de iniciar dende atrás Balbas agora, tocando en corto con Guille. Agora xa o Rayo tratando de presionar, pero evidentemente con todo en contra, porque quedan pouco máis de 7 minutos. Está 2 goles por baixo. Intentaba robala por aí Álvaro, non puido. Balón de banda para o equipo madrileño. Pois o Depor, que si nada cambia, vai a esperar esta tarde rival, que vai sair desa eliminatoria entre o Leganés e o Tenerife, que se vai a xogar en terras madrileñas, e que dirá quen será o rival do equipo blanquiazul nos cuartos de final da Copa. Non se rinde o Rayo, tratando de iniciar dende atrás, Verdejo, xogando para o número 24, para Entero. Pelota en zona defensiva, Mesonero, xoga por dentro, combinación rápida agora, do conxunto vallecano, aínda que non vai a ser precisa, e vai a recuperar Balbas, tratando de avanzar por ese lado esquerdo, quería levala. Eu creo que o balón deu claramente no xogador do Depor, ainda así asistente considera que foi
favorable ao conxunto blanquiazul. Vai haber os dous últimos cambios no Depor. Van a entrar de Labra e Lucas Regueiro e van sair do terreo de xogo. Por unha banda, un é o Bo de Mauro, que fixe un partido espectacular, e por outra banda, Iker Gil, o número 9, autor de 2 goles no día de hoxe. Deixa o terreo de xogo tamén Mauro. Entran, como digo, Lucas Regueiro e de Labra. Isto, pois, non cambia moito. Está xa visto para a sentencia, quedanos pouco máis de 5 minutos. Trata de levar por aí precisamente o recén entrado de Labra, non puido. Pelota para o Rayo, que trata de poñer a pelota rapidamente en xogo por medio de Mauro. Mauro buscando un compañeiro, encontra na zona defensiva a Mesonero, tratando de iniciar dende atrás o pelotazo longo a banda. Encontra aí a zona defensiva do equipo vallecano, buscando a forma de encontrar un oco nesa maraña que ten montada o Depor. Pelota agora para Balbas, xirando sobre sí mesmo, tocando para Iker Fernández. Iker tira fora porque hai un futbolista, creo que Xavi, si efectivamente, no chan por mor de algún tipo de problema. Enviou a pelota fora Iker. Imos ver que lle pasa o bo de Xavi. Non lle quedan cambios ao Depor, así que esperemos que non sexa nada que lle impida continuar. O colexiado que vai dar balón a terra, ainda que eu creo que non chegará a parar o partido, e que fora o propio Depor o que tirará o coiro por a línea de banda. En calqueira caso, restablecido xa no terreo de xogo o número 3 Xavi, e pelota para o Depor. Iker, tocando a banda, acaba sacando aí a pelota, balón interior arriba, non chega ninguén, e esférico para o conxunto deportivista. Quedanos nada, pouco máis de 3 minutos. Estaba pedindo o árbitro un balón, pero finalmente non é necesario. É saque de lateral para o Depor Xuvenil. Recibe aí na zona de ataque de Labra, enviando por dentro, xogando Regueiro. Combinación con Lucas Castro, a apertura banda, recibe Balbas, ten a Guille dobrándolle, ven Guille, xogada de Guille, o centro de Guille boísimo, acaba sacando a defensa do Rayo. Vamos ver a quen lle cae ese rexeite, pode baixalo Balbas, continúa Balbas, trata de encontrar o espazo para o centro, non pode poñela, sigue, amaga, pisa, continúa o centro á área, o balón que queda pasado, imos ver quen a baixa, pedían man os xogadores do Rayo, o rexeite favorece ao Deportivo, tocando na banda. Agora a xogada por aí de Regueiro, trata de marchar, continúa, pon o centro, o balón pasado que acaba atrapando o gardameta Vadillo. Minuto xa 88 completado. 2 máis prolongación para o final. Gaña o Fabril cos goles de Iker Gil, 2 goles, e un de Lucas Castro. Para o Rayo marcou Unai. Balbas tirando ataque agora. Boa xogada. Ven Lucas Castro, zona de 3 cuartos. Que balón mete para Guille. Gol, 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 gol. Gol do Depor.
Gol de Guille, que xogada outra vez Lucas Castro, que maestría no pase en contra a Guille, que aparece en área contraria, tira por debaixo das pernas do gardameta Vadillo, e no minuto 89 de partido o Fabril, que xa sí que sí confirma o seu pase aos cuartos de final da Copa. Marco cuarto Guille, marco Depor 4, Rayo Vallecano 1. Pois hai que ter a calidade de Lucas Castro para dar o pase, pero tamén o físico de Guille despois de todo o partido correndo de arriba para baixo para poder incorporarse así ao ataque, encontrar a posición e cruzar ante a saída do porteiro. Imos ver aí a xogada de Lucas, nada, espectacular, o balón interior e como define Guille por baixo das pernas do porteiro para poñer o 4-1. Pois entramos xa no último minuto de partido, no minuto 90, e imos ver se engade algo máis. Tal e como están as cousas, pois non o sei, imagino que algo igual sí, polos cambios e tal, pero realmente xa non ten moito sentido porque parece difícil ou prácticamente imposible que o Rayo meta 3 goles no tempo que queda, pero todo pode pasar aquí no fútbol. Olle agora a xogada do Rayo, finalmente acaba cortando a defensa deportivista. Escobar, xogando para o conxunto madrileño, enviando para Ayman Xira, encontra na banda esquerda, non, corta Guille, e ollo a contra, pelota outra vez para o Depor, buscaban xa a carreira de Labra, outra vez Lucas Castro, puido chegar, corta agora na defensa, Vergara, xogando rápido, a prazer o Depor, que ben Lucas Castro, que xogada, apertura a outra banda, pelota interior para de Labra, non sei se fora de xogo, sí, aí fora de xogo de Labra, e pelota para o equipo madrileño. Pois estamos xa na prolongación, non vimos canto tempo era, pero vamos, calculen 3-4 minutos, non creo que sexa moito máis. Imos ver ata onde pode chegar o Rayo Vallecano. Corta agora Guille, en zona defensiva, xogando rapidamente para a posición de Balbas. Está retrasando para Vergara, Vergara atrás para o gardameta Leiva. Leiva combinando, xogando en zona defensiva. Pois vai a segunda parte de Lucas Castro, e a decir por que o gol de Iker Gil, o segundo, asistencia de Lucas, o terceiro gol, xogadón de Mauro, pero gol de Lucas, e o cuarto gol, gol de Guille, pero asistencia de Lucas. Así que 2 asistencias e un gol hoxe para o gol de Lucas Castro, que está completando un partido outra vez absolutamente sensacional. Pelota para Iker Fernández, abrindo a banda para Guille. Agora xa que pasen os minutos parece ser para os dous equipos, porque nin o Rayo ten xa forzas para ir a presionar, nin o Depor parece con gaños de facer máis sangue, aínda que ven agora de Labra, recibe de Labra dentro da área, quere xirar, ante 2, continúa de Labra, pode gañar en línea de fondo, córner. Tiña posición ganado ao principio de Labra, eu creo que tocoulle o suficiente o xogador do Rayo para evitar que avanzase con claridade. Despois intentou gañar o espazo co corpo e acabou propiciando este córner. Estamos completando xa o minuto 93 de partido, iniciando o minuto 93. Imos ver o córner a favor do Depor, con todo xa vendido aquí no campo Arsino Iglesias, no Depor Training Center. O balón colgado a área, saca o Rayo, queda ya Iker, ollo, o balón aí, trataba de Labra de rematar, e o árbitro que non hai nada, pelota para Vadillo. Pois como digo, todo vendido con este 4-1. Con esta victoria deportivista, trata de avanzar agora o Rayo en ataque, vai ao solo Vergara, tira de tacón Balbas agora, e ollo xogada, Mauro, intentando colgar o balón, acaba cortando Iker Rodríguez, non quere complicacións, ollo aí, o despexe non é bo, gaña o Rayo, cumplimos agora o minuto 93, e parece que igual imos ir ata o 94. Pelota para Ayman, finalmente a pelota queda rexeitada para Escobar, a apertura a banda para o conxunto madrileño, a posibilidade de tiro, a pelota que se pasea vai a ser saque de córner. Córner para o Rayo, o disparo dende ese lado esquerdo. E nada, vai a ser saque de esquina para o Rayo. Creo que
das poucas xa que quedan, se non é a última, do equipo madrileño. O golpeo número 24, Entero. Este dorsal 24, o centro de Entero, balón arriba, saca Rodri Leiva cos puños, o rexeite para o Rayo, imos ver se non se complica na zona defensiva, pelota atrás, ollo balón atrás de Mesonero, e vai a chegar Vadillo antes que o xogador do Depor, xa podía ser, vamos, o que lle faltaba ao Rayo no día de hoxe, esa cesión atrás e un quinto gol. Ataca o equipo vallecano intentando avanzar pola banda dereita, o intento de centro área, o remate que non chega, e finalmente o Longueiro. O remate o Longueiro de Entero na última ocasión, eu creo, para o Rayo, e remata aquí o partido. Remata o encontro no Depor Training Center, no campo Arsenio Iglesias, venceu o conxunto blanquiazul por 4-1, Iker Gil adiantou os deportivistas no minuto 2 de partido, ao bordo do descanso, no minuto 45, a prolongación xa na primeira parte, marcou Unai para igualar para o Rayo Vallecano na segunda metade, no 69 Iker Gil, no 82 Lucas Castro, no 89 Guille, puxeron o 4-1 final. O Depor que vai estar nos cuartos de final desta Copa do Rei Xuvenil, esperará rival do que saia do partido entre o Tenerife e o Leganés. Isto foi todo dende aquí, dende o campo Arsenio Iglesias. Moitas grazas por acompañarnos. Resultado final, Depor 4, Rayo Vallecano 1.